non queríamos que fora un cementerio da memoria, non queríamos que fora un museo vivo, non? O sea, que o principal protagonista, dado que está na beira do mar, fora o mar, non? Esa foi a esencia que tentou trasladar César Portela a Punta do Muiño, un recanto da Ría de Vigo, no barrio de Alcabre, hoxe convertido no Museo do Mar de Galicia. E fala en plural porque este museo foi proxectado inicialmente xunto ao arquitecto italiano xa afinado Aldo Rossi. César Portela pasea por un museo que foi reinventado respectando unha construción xa preexistente. E que tiña un pouco que ver co mar, porque originariamente isto foi unha conserveira, non? Con esta chimenea. Despois foi un matadoiro municipal, despois foi un depósito de coches abandonados, pero xa había esta tipoloxía de naves, non? Que é moi característica das Rías Baixas. Unha pasarela comunica as naves que se rehabilitaron coas de nova construción, e aí é onde están hoxe os contidos do museo, un percorrido pola cultura do mar nun espazo mellorado. É unha estructura metálica que nos permite que haxa moita máis flexibilidade en todo o espacio do museo, e iso permitiu, andando o tempo, porque ao principio non había programa museístico, montar todo este programa da exposición permanente de temas vencellados ao mar. E de dentro para fora o museo respira no seu perímetro grazas aos patios, espazos para a contemplación da paisaxe polas fiestras que abriu cara ao mar o arquitecto. Estes muros tiñan un doble significado. Primeiro, amparar un pouco das inclemencias do tempo, e despois, ao practicar estes ocos, permitir un pouco enmarcar estas escenas, ¿no? Como as que estamos vendo aquí, ¿no? Que nos permitía un pouco casi contar aquí, sin salir deste patio, o mundo do mar. Un pequeno acuario recrea un fondo mariño con especies moi familiares. E de novo, fora, o Museo do Mar convértese nun porto natural, co seu dique e co seu faro. Mentres, o abeiro do Mar de Vigo, os mariñeiros traballan ao pé do museo.